Pois esa era a profe Lupa. A profe Lupa, a que describín, aquí non está, pero era a profe de Ramona. Está nun cole, cara despistada, cun sorriso na mirada, camiña mente nas nubes, cando pleno de lutada. Nala, baixamos unha? Outra? No, ao revés. Non hai moita cobertura. Ou non hai cobertura, ou o mellor andan despistadas no centro do mando, porque a xente é moi despistada, verdade? A xente é moi despistada, verdade? Explicación do ritmo de a paso.